Ola, son Irene Mareque e veño a facer un book trailer do libro Cando petan na porta pola noite de Xavier Puente do Campo, un escritor galego que tamén foi contacontos, actor de teatro, guionista, etc. Este naceu o 5 de abril de 1946 e morreu hai 6 anos no 2018. O libro do que vou falar conta de 4 historias de medo que lle contaban ao autor cando era pequeno. A primeira historia titúlase O espello do viaxeiro. Esta conta como un home que ía co seu cabalo nunha noite de moita choiva atopou a casa dun ferreiro e pediulle pousada. O ferreiro deixouno pasar e mentres falaban preto do lume, o home decatouse de que o ferreiro era físicamente igual ca el, só que non tiña pebra esquerda. Isto abrallouno un pouco, pero non lle deu moita importancia. E de súpeto, mentras rían, o home colleu un coitelo de broma e o ferreiro respondeulle a este xesto dunha forma que non che vou decir porque tela que descubrir ti lendo o libro. A seguinte historia chámase O Fornadas. Nesta historia había unha vella a que todo o pobo odiaba. Un día o Teixo e os seus amigos decidiron ir a darlle o seu merecido por todas as cousas malas que lle facía a xente do pobo. O que non sabía o Teixo era que a partir dese día ia lamentar todo o que lle fixera a vella. A terceira historia titúlase A Loba e conta como unha rapaza chamada Isaura queda preñada dun rapaz chamado Silvestre. Este rapaz abandona e marcha con outra muller. Isaura, con moita rabia, mátase deixándolle claro ao rapaz que lle debía un fillo. E, a partir de ese día, cando Silvestre xa estaba refacendo a súa vida coa outra rapaza, o pobo comezou a ser ameazado por unha manada de lobos dirixida por unha loba. E se queres saber quen era a loba e que pasou despois, pois terás que ler o libro. Por último, a última historia chámase O Cumpremortes. Nesta historia, un home comeza a recibir cartas anónimas dunha persoa que lle desexa un feliz cumpremortes. Esta persoa di que ese home morrerá ese mesmo día, pero dentro duns anos. Ao principio, o rapaz pensaba que era unha broma de mal gusto, ata que ao ano seguinte recibiu outra vez a mesma carta. Asustado, comezou a tentar distintas formas de que non lle chegaran as cartas, pero seguían chegando, ata que chegou o día no que, supostamente, ia morrer. Nese día pasaron tantas cousas que me dá moita preguiza contarchas, así que, pois, se queres saber as cousas que pasaron, pois, leo o libro porque eu non chas vou contar. A min a historia que máis me gustou foi a segunda, a que se chama O Fornadas, porque paréceme que foi a máis interesante, aínda que tiña un léxico un pouco difícil de entender. E ata aquí o meu book trailer, espero que agora queras ler o libro.